Despois de varios anos sen celebrarse por mor da pandemia, a Escola de Fútbol Municipal de Boiro volverá a organizar o torneo de fútbol base a Banqueiro SD, Trofeo Concello de Boiro, que este ano chega a súa 14ª edición, para categorías Biberón, Prebenxamín, Benxamín e Alevín. No torneo está prevista a participación de máis de 100 equipos chegados dende diferentes clubs de toda Galicia. O campeonato terá lugar no Estadio Municipal de Vista Alegre durante as dúas próximas fins de semana. Nesta primeira disputarase a fase previa e na seguinte as finais. Se disputan 4 categorías diferentes, categoría Biberón, Prebenjamín, Benjamín e Alevín. Y disputamos el primer sábado, este sábado, una previa donde alrededor de 30 equipos van a disputarse el pasar a esas fases finales de las categorías que antes comentaba. Entonces aquí va a haber hueco para todo el mundo. Es lo bonito del torneo, donde se van a enfrentar equipos, digamos, pequeños, con canteras de renombre. O Concello colabora tamén con esta iniciativa. Unha das citas deportivas de referencia de cantas se organizan no municipio. Este torneo de fútbol base pois foi un dos primeiros de importancia que houve nesta comarca. Creo que durante todos estes anos se mantivo o nivel deportivo, que ademais para os rapaces e as rapazas que participan nese torneo pois supónse que podan competir con outros clubs. Tanto o alcalde Xosé Ramón Romero como a edil de Deportes Dores Torrado destacaron tamén o retorno económico que ten para o comercio e a hostalería. Moitas familias van a pasar polo noso concello estes 2 fin de semana e con un retorno económico importante non só para a hostalería, sino tamén para o comercio, non? Darlle os meus parabéns, que sigan traballando nesa línea, porque, bueno, sempre van a ter o concello aí ao lado. Dende a organización do torneo agradeceron a implicación do Concello, así como tamén coas distintas empresas e casas comerciais que colaboran co evento, xa que sen a súa axuda sería prácticamente imposible celebralo.